Ele, como non podía ser de outra mañeira, onde son realistas máis especiais que deu esa boa terra Galicia, que deu a moitos, Luis Pérez, unha chea de son realistas senlleiros, pero este para nós é o máis senlleiro. Hai anos, incluso, soñamos con que nos podía levar o programa de Mariló, lembras? Non puido ser, programa de Mariló, pero xa non hai programa de Mariló, pero os de arriba continuamos. Imos enxergar esta cantareliña para ver que tamén continúa. Poderes cantadelar, evidentemente, con todos os nósculos. Permitídeme un poquinho de reflexión. Sempre gostei moito dos son realistas da provincia de Lugo, que falan así, ca boca pechada, pero logo saben de todo. Pero de entre todos eles, para min o máis senlleiro é un do concello de Pol, especialmente trangalleiro. En por iso eu vos pido en compañía y meneste canto en dedicado a un son realista que é un auténtico encanto. Cantai comigo con moito amor, o home que fai os anuncios do Banco Pastor. Fernando Onega, Fernando Onega, Fernando Onega, Fernando Onega. Vemos todas las. Fernando Onega, Fernando. Climático, movimento democrático, revolución social. Danola tu opinión en calquera soporte, prensa, radio, televisión. Pues te lo facho acceso que siempre alumea cuando hay confusión. Ahí vos todas, Fernando. Atención, atención. Momento máxico. Momento máxico na Ramallousa. Porque iñopiñadamente un niño pequeñito acaba de enachegarse aos nóscolos porque di que quere cantarlle a Fernando Óñiga. Como te chamas, niño pequeñito? Borxa. De onde eres, Borxa? Vivo con mamá e o seu amiguinho nos Berxeres. A veces vou con papá a texexe. Borxa, e ti queres cantarlle a Fernando Óñiga porque... porque o coñeces polo programa de Mariló? Non sei que programa é ese. Son moi pequeno. Coñezo por, polo que contan meus pais. Nin polos artículos de voz. Eu sou amiguinho, que? Nin polos artículos de voz. Non sei de es. Imos de cote. A ver. Todos con vos. Calle, señor. Fernando Onega, Fernando Onega, é un xornalista con nome de Lago Onega. Todos. Fernando Onega, Fernando Onega, Fernando Onega. Fernando Onega, danos la tua opinión sobre calquera cuestión, sobre el cambio climático, conflicto asiático o ataque asemático. Oriéntanos, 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 oriéntanos. Fernando Onega.
Un aplauso para Fernando.